Bueno, boas tardes a todas e a todos. Vamos a empezar co pleno ordinario do mes de maio. Co punto primeiro que é dar conta ao pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos van do 1158 a 1535, un total de 378 decretos. O punto segundo é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: 30 de 4 do 2026, 7 do 5 do 2026, 15 do 5 do 2026 e 21 do 5 do 2026. Punto terceiro é a aprobación se procede das actas anteriores. Neste caso temos a da sesión ordinaria do mes de abril. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é acto da medalla do Concello de Ames do 2026. Ten a palabra o concelleiro Víctor Fernández. Sí, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, efectivamente, como todos os anos, pois corresponde ao Pleno do Concello determinar a concesión da medalla do Concello de Ames en aplicación do artigo 4 do Regulamento de Títulos, Honras e Distincións, que prevé a concesión da medalla do Concello a aquelas persoas físicas ou entidades públicas ou privadas que destaquen polos seus merecementos e súa trayectoria no sector turístico, cultural, veciñal, artístico, musical, deportivo, empresarial, social, científico ou similares. Neste sentido, para este ano, a proposta do Goberno é conceder a medalla do Concello de Ames ao grupo musical As Maianas, que teñen unha recoñecida trayectoria musical ao longo de prácticamente 20 anos e que sempre promoveron a cultura popular, así como manter viva a música tradicional de Galicia sobre os escenarios. É un grupo que ten unha importante presenza tanto en festivais, eventos culturais e demais, tanto a nivel galego como fora das nosas fronteiras, así como tamén un importante traballo discográfico que compoñen 4 álbums ao longo de estes prácticamente 20 anos. Por tanto, creemos que pola súa trayectoria profesional, destacando o seu desempeño por manter viva a música tradicional de Galicia, o seu fomento da nosa lingua, e máis o empoderamento da muller como agrupación musical femenina, entendemos que queda acreditada a concesión desta medalla para o ano 2026. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Bueno, boa tarde e noite a todos e a todas. Neste punto do que se trata é de aprobar a proposta de alcaldía sobre a concesión da medalla de Ames 2026, tal e como se recolle no artigo 4 do Regulamento de Títulos, Honras e Distincións do noso Concello. Falamos, como ben dixo o concelleiro, dunha agrupación de cantareiras e pandereteiras do noso Concello, de sobra coñecidas por todos e todas nós, cunha longa trayectoria e cun compromiso firme coa cultura galega. Ao longo dos anos teñen destacado por manter viva a nosa música tradicional, transmitindo ás novas xeneracións un patrimonio cultural que forma parte xa da nosa identidade. Ademais da labor artística, compre salientar o seu compromiso co fomento da lingua galega e coa defensa dos dereitos da muller, polo que podemos decir que non só son un referente cultural, sino tamén social. O seu traballo contribuye a proxectar unha imaxe positiva e orgullosa de Ames, alá por donde van, levando sempre o nome do noso Concello con orgullo. Entendemos que, ademais, con esta distinción, supón un acto de agradecemento colectivo cada as maianas, polo tanto, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG. Señora Pampín. Ola, moi boa tarde e noite a todos e a todas. En primeiro lugar, a verdade, temos aí na porta a persoas que se están manifestando, así que dende aquí mandarlle un saúdo ás traballadoras do SAF que se atopan agora mesmo ali. E centrándome neste punto, dende o noso grupo queremos comenzar dicindo que, como así o trasladamos en xunta de voceiros, a nosa proposta para esta medalla era de Patricia de Lorenzo, pola súa extraordinaria trayectoria cultural e artística, polo seu compromiso co teatro galego e polo enorme valor que representa para a cultura do país dende o proxecto Chévere. Seguimos pensando que é unha figura plenamente merecedora deste recoñecemento e agardamos sinceramente que nos vindeiros anos este Concello tamén saibamos renderlle a homenaxe institucional que merece. Pero dito isto, tamén queremos expresar o noso apoio á concesión desta medalla ás Maianas, porque falar das Maianas é falar
de cultura popular, de música tradicional, de transmisión da nosa identidade e do papel fundamental das mulleres na conservación do patrimonio inmaterial galego. Co seu traballo, ao longo de todos estes anos, contribúen a manter viva unha parte esencial da nosa cultura, participando activamente na vida cultural do Concello, elevando con orgullo a nosa lingua e a nosa música tradicional polo país adiante. Por iso, aínda que a nosa proposta fora outra, cremos que esta é plenamente digna e merecedora do recoñecemento institucional do Concello. E por este motivo, o noso voto será favorable. Moi ben, moitas gracias por parte do Partido Popular, señora Agra. Boas tardes, noites a todos e a todas. Bueno, despois de escoitar aos meus compañeiros, pouco máis temos que dicir que pois anunciar o noso voto favorable. Ben, moitas gracias. Señor Fernández. Nada, pois simplemente, bueno, agradecer a todos os grupos da corporación o apoio a esta proposta, creo que xusta e merecedora, certamente afortunadamente, temos visto ao longo dos últimos anos que temos no noso Concello pois moitas persoas que por a súa trayectoria son merecedoras desta medalla, pero efectivamente que creo que no grupo das Maianas este ano confluen todos aqueles elementos necesarios pois para recoñecer esta trayectoria tan ampla de casi 20 anos e, por tanto, que creo xusta e merecedores da mesma. Moi ben, moitas gracias. Se non hai segunda quenda, entonces procedemos a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto quinto, que é desafección do camiño da Igrexa a Covas. Ten a palabra o concelleiro de Patrimonio, o señor Antelo. Ola, boa noite a todas e a todos. Si no pleno de marzo quedou aprobada a desafección dese anaco de camiño público de 92 metros cuadrados sin saída que dividía dúas parcelas dunha mesma propietaria no lugar da Igrexa en Covas, que era unha superficie provinte da concentración parcelaria de dita parroquia. Este acordo foi exposto públicamente un mes e non se presentaron alegacións, polo que hoxe traemos aquí a proposta de recibir formalmente este trámite para que así consten os 92 metros cuadrados de camiño como desafectados e tamén así poder incorporalos no inventario municipal de bens con carácter de ben patrimonial. Así as persoas interesadas na súa cesión poderían solicitar o inicio do expediente desta cesión. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda de intervencións. Señora Feijóo. Bueno, tal e como explicou o concelleiro, pois trátase de ratificar o xa aprobado na sesión plenaria de marzo, que é a desafección do trozo final do camiño de concentración parcelaria de 92 metros cuadrados na parroquia de Covas, que separaba dous predios da mesma titularidade. Sendo todos informes favorables, estando de acordo os veciños afectados, non habendo alegacións durante o período de información pública, pois como no pleno anterior, o noso voto é a favor. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG, señor García. Sen moito máis que dicir, adiantar o noso voto favorable. Grazas. Moitas gracias, señor García. Señora Agra. Anunciar o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, señor Antelo. Se non hai segunda quenda, procedemos entonces a votar. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Damos comezo agora ao punto sexto, que é adhesión á Rede Española de Capitais da Cultura. Vou a defendelo eu mesmo. Bueno, pois, como teñen na documentación, se creou recentemente na FEN, na Federación Española de Municipios e Provincias, a rede que lles acabo de citar, a Rede Española de Capitais da Cultura, a cal está en fase de impulso e fase de adhesión, co cal o Concello de Ames pretende unirse a esta rede, igual a outras redes da Federación Española de Municipios e Provincias da cal formamos parte, e porque ademais coincidimos plenamente coa base coa que nace esta rede, non? Que, ademais, textualmente, esta rede nace para responder a unha demanda clara das nosas cidades, contar cun espazo estable, técnico e político que permita soster o impulso cultural municipal, reforzar a cooperación territorial e garantir o retorno ao esforzo técnico, económico e de participación social realizado polos municipios en materia cultural.
Ademais, bueno, o que nos facilita e o que nos aporta o Concello de Ames é acceder a un espacio de cooperación directa para compartir experiencias con outros concellos, integrarnos nunha axenda común de traballo, reforzar o compromiso cultural de Ames a todos os niveis territoriais e tamén impulsar proxectos de innovación cultural. O Concello de Ames, polo tanto, fortalecería o noso posicionamento cultural, o que temos agora mesmo, non só a nivel do territorio do noso país, sino tamén a nivel do Estado. Abrimos entonces agora unha primeira quenda de intervencións. Señora Feijóo. Bueno, tal e como indicou a Secretaría Municipal na Comisión Informativa, trátase da solicitude de adhesión do noso Concello á Rede Española de Capitais da Cultura. Como explicou o concelleiro, esta é unha rede de reciente creación cuxa finalidade é reforzar a cooperación entre concellos e impulsar a cultura como motor de desenvolvemento, cohesión social e proxección internacional. A rede o que busca é dar continuidade ás políticas culturais municipais, fomentar a innovación e mellorar a coordinación co Ministerio de Cultura e coas institucións europeas. A través dela, o noso Concello podería compartir experiencias con outras cidades, participar en proxectos e estrategias comuns, reforzar a súa visibilidade cultural e fortalecer o seu compromiso en iniciativas como, por exemplo, a Capital Europea da Cultura 2031. Dito isto, tal e como figura na proposta de acordo, coa aprobación desta adhesión, o Concello comprométese a cumprir cas obrigas que se establezan nas normas de funcionamento, así como cos acordos que adopte a súa Asamblea. O problema é que a día de hoxe estas normas e acordos aínda non existen, polo que descoñecemos cuestións relevantes como o funcionamento interno da rede, as posibles cuotas económicas ou as obrigas concretas que asumiría o noso Concello. Por lo tanto, dende Espazo Común consideramos positiva a participación do noso Concello en redes de cooperación, xa que son beneficiosas tanto a nivel de aprendizaxe como de intercambio de conhecemento, como para dar visibilidade a todo o que se fai dentro do noso Concello. Non obstante, neste caso, pusimos a externos o considerar que antes de formalizar unha adhesión, deberíamos coñecer con maior detalle as normas de funcionamento, os compromisos e as condicións de participación e as cuotas que tendría que afrontar o noso Concello. Moi ben, moitas gracias. Pola parte do BNG. Boa tarde a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal de BNG valoramos positivamente calquer iniciativa que sirva para reforzar a cultura como ferramenta de cohesión social, identidade colectiva e dinamización territorial. Compartimos moitos dos obxectivos que aparecen nesta proposta de adhesión, especialmente aqueles relacionados ca cooperación entre concellos, innovación cultural e participación cidadá. Tamén consideramos importante que Ames siga posicionándose como un concello activo culturalmente, con capacidade para participar en espazos de diálogo e colaboración tanto a nivel estatal ou europeo. Nun futuro, dende logo, que coñeceremos con máis detalle que compromisos reais asumirá, se haberá cotas, participación en proxectos concretos, custos indirectos ou obrigas futuras derivadas desta pertenza. Pero tamén pensamos que o importante non só é adherirse a redes ou plataformas, senón garantir que iso teña un retorno real para a veciñanza, máis programación cultural, apoio ao tecido asociativo local, oportunidades para creadoras e creadores de Ames e, sobre todo, maior acceso á cultura nos diferentes núcleos do Concello. Porque creemos que a cultura non pode quedar solo nunha declaración institucional ou nunha estrategia de proxección exterior. Ten que traducirse en políticas culturales útiles, descentralizadas e, sobre todo, participativas. En todo caso, entendemos que esta proposta encaixa nesas competencias municipales e materia de promoción e cultura, tal e como recolle o informe de Secretaría. Por lo tanto, como decía, anunciamos o noso voto a favor. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Agra. Hoxe, como ben dixo o concelleiro e os meus compañeros, traemos a solicitude de adhesión de Ames á Rede Española de Capitais da Cultura, unha iniciativa que reforza o papel da cultura como motor de cohesión social, innovación e desenvolvemento local. Esta incorporación permitirá ao noso Concello colaborar con outras cidades, compartir proxectos, gañar visibilidade a nivel estatal e europeo. Apostamos por unha cultura participativa, sostible e con proxección de futuro para Ames, co cal anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Explicar tamén a contestación do Espazo Común que isto que aprobamos hoxe vai ser únicamente a adhesión ou a adhesión formal, por dicirlo de alguna maneira, a teremos posteriormente, porque agora, como dixen ao principio, esta rede se creou fai pouco e entonces o que se está vendo é o número de concellos de España que van a formar parte. Unha vez
remata o prazo de adhesión, por parte da FEN se nos comunicará aos concellos que acordamos adherirnos pois a cantidade económica que temos que aportar. En todas as redes da FEN sempre estamos aportando unha cantidade económica por formar parte. Recentemente aprobamos aínda tamén a entrada noutra e tamén se nos facilitará toda a documentación, todos aqueles compromisos que temos que cumprir e, polo tanto, ademais, como conleva unha cantidade económica, nese momento volveremos a traer a pleno a adhesión definitiva a esta rede. Co cal, para deixar claro, este é o acceso formal, a adhesión formal, única e exclusivamente. Non sei se necesitan, abrimos unha segunda quenda. Bueno, como comentei xa na miña anterior exposición, consideramos totalmente positiva a participación no noso Concello, non só nesta rede, sino en calquera outra rede de cooperación. O que pasa é que, bueno, na proposta de acordo sí que ven explícitamente que coa aprobación desta adhesión o Concello comprométese xa a cumprir coas obrigas que establezcan nas normas de funcionamento, así como cos acordos que se adopten na súa asamblea. Como ben di o concelleiro, isto despois terá que volver a ver a pleno, e unha vez que teñamos as normas de funcionamento e as cuotas e demais, dende logo supoño que estaremos de acordo e aí sí que poderemos adiantar o noso voto favorable. Ahora mesmo, nestas condicións, seguimos ca nosa abstención. Moi ben, moitas gracias. Non sei se alguén máis quer intervir. Señora González. No, a ver, eu non sei se me equivoco, pero estaba secretaria na comisión donde aquí creo que o que estábamos era solicitando adhesión á rede, non estamos adheríndonos, por lo tanto, que nos poden decir que no, cousa que esperamos que no, pero no, por eso entendo que non necesitamos previamente esas cuantías económicas, non sei se me equivoco. Por non entrar en debate, cada un vota o que considere, está claro, e creo que quedou claro, o mellor tamén na miña intervención, na segunda intervención, de cal é o motivo do que votamos hoxe. Non sei se por parte do Partido Popular teñen alguna cousa, entón, se lles parece, procedemos a votar. Votos a favor? Abstencións? Todos a favor, excepto o Espazo Común. Pasamos agora ao punto séptimo. Eu, se lles parece, propóñolle, como noutras ocasións, que debatamos conxuntamente o punto séptimo e o punto octavo, porque van vinculados, porque a modificación dun leva a modificación do outro. Se lles parece, se están todos de acordo, os voceiros e o resto dos membros, estamos de acordo? Sí? Vamos a dar máis tempo, non hai problema polo tempo. Pois, entonces, por parte do Grupo de Goberno, ten a palabra a señora García. Ola, boa tarde, noite a todas e a todos. Bueno, o que traemos hoxe no punto sétimo e no punto octavo, bueno, son a modificación de dúas ordenanzas que nos van a dar cabida a emisión de dúas tarxetas municipais e que van a dar resposta a diferentes colectivos que nos la solicitaron fai tempo e que estábamos traballando nelas e que o momento que o Bloque presentou unha moción no mes de abril, eu lles pedín que a deixaran en riba da mesa porque estábase traballando no departamento xa coa expedición e coa forma de facer as tarxetas, tanto por un lado, como as do SAF, as dos equipos médicos dos Sergas de urxencias e a do ADO, e por outro lado, emitir unhas tarxetas municipais provisionais para darlles cabida a nosos veciños e veciñas que, antes de que teñan a valoración definitiva da súa discapacidade e o grado de mobilidade, teñen que esperar e a veces os tempos lles impiden ter mobilidade lles impide ter mobilidade e lles reduce a forma bueno, un pouco de estacionar, e entonces queríamos habilitarlles as plazas que temos nós de mobilidade reducida con unhas tarxetas temporais que lles den cabida e que solamente serían restringidas no noso Concello, vale? Bueno, o que se trae aquí é a modificación tanto da ordenanza
para as tarxetas, como a de accesibilidade de aparcamento nas zonas de mobilidade reducida. Vale. En principio, nada máis. Aclarar unha cuestión, creo que se equivocou, non son as plazas de mobilidade reducida, non nas PMR, non nas de estacionamento de tempo e nas de carga e descarga. Sí, as dos colectivos, tanto do SAF como de... Bueno, é que ao ir as dúas ordenanzas hai aquí un pouco. Ben, por un lado están as tarxetas temporais de mobilidade reducida, que se podería aparcar nas plazas de mobilidade reducida nosas, pero serían tarxetas emitidas directamente polo Concello, non do equipo de valoración, vale? Do organismo competente. E, por outro lado, sería condicionar aparcamentos e atribuir aparcamentos pois ás traballadoras do SAF, a xente de ADO e a xente do Sergas. Esas serían cargas e descargas e zonas habilitadas para aparcar con tempo restringido, que neste caso non se restringiría. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, a verdade é que eu sinto ser sempre o elemento discordante neste pleno, pero, bueno, creo que a mí parecíame que non tiñan moito que ver os dous puntos e realmente creo que se pon de manifesto que os dous puntos non teñen moito que ver. Son tarxetas, pero non teñen moito que ver. Por un lado, estamos falando da aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral Municipal sobre tráfico e circulación de vehículos a motores e seguridade viaria para incorporar unha modificación parcial desta ordenanza, como decía, para incorporar a posibilidade de que tanto personal dos servicios do SAF como dos centros de saúde nas súas visitas domiciliarias ou doado poidan aparcar, como ben di a concelleira, en zonas habilitadas para elo. Esta modificación susténtase tanto no propio carácter dos servicios beneficiarios como nas solicitudes formuladas por estes servizos e, ademais, considérase axeitado o interese xeral, xa que favorece a prestación dos servicios e todos e todas coñecemos as dificultades de aparcamento que temos no noso Concello e, ao mesmo tempo, esta medida non presenta incompatibilidades coa ordenación do tráfico urbano, polo cual nos parece axeitada. E, por outra banda, o outro punto é a aprobación inicial da modificación doutra ordenanza, da Ordenanza Municipal Reguladora das Tarxetas de Estacionamento e Accesibilidade do Concello de Ames, para dar cabida a esa outra necesidade que se ven detectando, non? Que persoas con graves limitacións de mobilidade, que aínda que teñen solicitado o recoñecemento oficial da súa discapacidade ou da mobilidade reducida, teñen que esperar largos períodos de tempo ata que se lle resolve o seu expediente por parte da Xunta de Galicia. Entendemos, ademais, que esta demora administrativa non pode derivar en situacións de desprotección para as persoas con necesidades evidentes de accesibilidade e de mobilidade e, polo tanto, a medida proposta, xa que ten un carácter excepcional, provisional e asistencial, non altera nin substitui o sistema oficial de recoñecemento da discapacidade, nos parece que se trata dunha resposta responsable e socialmente necesaria por parte do Concello para atender situacións de ausencia funcional que mellorarán notablemente a calidade de vida destas persoas afectadas, razón pola cual tamén emitimos o noso voto favorable e, ademais, quería aproveitar para pedir un maior control no uso das plazas de aparcamento existentes reservadas para as persoas con mobilidade reducida, así como que se faga un estudio de necesidade de reordenación, habilitando máis plazas se fose necesario. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Boa tarde a todos. Nós, como a compañeira Luisa, tamén pensamos que os puntos deberían ser debatidos independentemente. De feito, iba a intervir a miña compañeira Rosalía no segundo punto. Pero, bueno, anunciamos o noso voto favorable. Só queremos indicar que non entendemos que houbera que tardar 3 meses para traer este tema despois de traerlo o BNG no mes de febreiro, como dixo a concelleira, e que cos votos da coalición PP-PSOE se quedara sobre a mesa, porque basicamente o que traíamos nos a pleno. Traíamos de feito unha proposta de anexo feita naquela altura, que aí íbamos a debater e íbamos a levar o departamento para a súa revisión, pero non foi posible. Iso sí, falando do SAF e aproveitando que hai unha concentración aquí diante, o que o rogo é que se teñan en conta as peticións das traballadoras e traballadores do SAF, como roguei no pleno anterior, e que se cumpran os planos de licitación no seu caso, nomeadamente no aspecto de pagar a quilometraxe. Sobre o segundo punto,
o que dixo tamén a compañeira, que o que quería dicir a miña compañeira Rosalía, que se incrementa a revisión da ocupación das prazas azuis. Nos temos unha compañeira aquí, Escarlata, que ten tarxeta para aparcar neses sitios e habitualmente atópase con esos sitios ocupados por xente que non ten dereito a eles. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Disculpen se non vin, eu preguntei 2 veces, 3 creo, pero 2 fijo, se lle parecía ben, non vin que ninguén dixera nada, co cal intuín que estábamos todos de acordo. Disculpen, entonces, se non era así, que ninguén, pareceume que ninguén dixera nada. Señor Beiroa. Bueno, boa noite a todas e a todos. Como xa expuxeron anteriormente, o que ven agora a pleno e o que se vai a debater de xeito conxunto por parte do noso grupo, entendemos que non hai ningún problema. De feito, de todos os que me precederon no uso da palabra, sobroulles tempo máis que suficiente para defender os puntos. En calquer caso, o que decía centrándome no punto, nos compartimos as dúas modificacións que se traen. Por un lado, a modificación da ordenanza reguladora da seguridade viaria do noso Concello e, por outro lado, a ordenanza reguladora das tarxetas de estacionamento e de accesibilidade. E entendemos que comparten a mesma finalidade porque son unhas modificacións que o que redundan en unha mellor prestación dun servicio público, como son garantir prazas de estacionamento aos cidadáns e, polo tanto, creemos que é importante este punto. E despois, en segundo lugar, tamén nos parece que son bastante compartido a finalidade das dúas normas, porque o que van a permitir é mellorar a accesibilidade das persoas e mellorar as condicións laborais das persoas que prestan o servicio de axuda no fogar e o servicio de atención á hospitalización a domicilio. En canto ás modificacións, na modificación da ordenanza de seguridade viaria, o que se trae como novidoso, efectivamente, foi unha proposta que veu a este grupo, do outro grupo desta corporación, do Bloque Nacionalista Galego, fai algúns meses, e naquel momento o Partido Popular pediu que quedase ese punto en riba da mesa, porque o que nos parece acaído non é traer unha moción, sino o que nos parece acaído é traer unha modificación da ordenanza, como decimos sempre. O Partido Popular defende a política de feitos e non a política de palabras. Por eso, a importancia de que naquel momento votásemos a favor de que quedase en riba da mesa e agora votemos a favor de traer políticas e de traer propostas concretas como en este caso. Con esta modificación o que se vai a permitir é que os traballadores do Servicio de Axuda a Domicilio e do Servicio de ADO da Xunta de Galicia, do Sergas, pois poidan estacionar nas zonas de carga e descarga e nas zonas de estacionamento limitado e, en consecuencia, mellorar as súas condicións laborais de xeito indirecto ao ter unha facilidade para poder levar a cabo as súas tarefas laborais. En segundo lugar, na segunda modificación, o que se regula, tamén compartimos a finalidade desta modificación, é regular de xeito provisional ou de xeito transitorio, mentras non se acada a resolución definitiva da tarxeta de estacionamento para as persoas con mobilidade reducida, que poidan, de xeito transitorio ou de xeito provisional, estacionar e aparcar nestas zonas habilitadas. Por lo tanto, como decía ao principio, compartimos a finalidade das dúas modificacións e adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora García. Simplemente agradecer aos compañeiros. Solamente vou a pedir un uso responsable destas tarxetas, porque tanto a accesibilidade, a mobilidade reducida, cando unha persona chega a unha plaza e non ten mobilidade e non pode aparcar nas plazas destinadas, pois é un cabreo e unha queixa para a persoa con mobilidade. Tamén vou a pedir aquí as novas tarxetas de ASE SAF, de ASE ADO e de ASE Sergas que teñan un uso responsable. Así todos estaremos mellor e teremos máis bo humor a hora de aparcar. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda, señora Feijóo. Nada, simplemente agradecerlle á concelleira a petición que fai aquí no pleno do uso responsable, porque ademais creo que todos e todas estamos de acordo con ela, pero a maiores de que pida no pleno uso responsable, tamén lle agradecería que se fixese un maior control, porque pedilo simplemente en pleno cae un pouquiño en saco roto, porque eso xa é cuestión de cada un, non? O que aparca nunha plaza para persoas con mobilidade reducida sin ter a correspondiente acreditación, pois pouco se pode apelar ao seu sentido cívico e á súa responsabilidade. Polo tanto, pedir
por favor, desde aquí, que haxa un maior control deste tipo de plazas e, como comentei antes tamén, que haxa unha auditoría e que se faga unha reordenación destas plazas e que, se ve necesario, se poidan incrementar. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa. Sí, contestarlle un pouco por alusións, o compañeiro do Partido Popular. Nós, sendo oposicións, non traemos ordenanzas, traemos mocións, foi o que trouxemos. E como brincadeira, dicirle un pouco que quen dixo de deixar o tema sobre a mesa foi a súa compañeira de coalición, a concelleira de Servicios Sociais, non foi o Partido Popular. Obrigado. Señor... Sí, boa noite outra vez. Por contestarlle tamén por alusións, a nos danos igual quen propoña as cousas, como sempre facemos, incluso cando vostedes traen mocións instando a Xunta de Galicia, nos cando creemos que algo é positivo para os veciños, ímolo apoiar, veña de quen veña. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade. Perdón, votos no punto 7. Aprobación inicial da modificación da Ordenanza Xeral Municipal sobre tráfico e circulación de vehículos a motor e seguridade vial e do Concello de Ames. Votos a favor? Unanimidade. E agora votamos o punto 8. Aprobación inicial da modificación da Ordenanza Municipal reguladora das tarxetas de estacionamento e a accesibilidade do Concello de Ames. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Procedemos agora o punto 9, que é convenio de colaboración entre a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia, o Concello de Ames e a UTE XGA 807 para a implantación dun servicio de interese municipal, dun servicio municipal. En primeiro lugar, perdón, pois estamos neste punto, ratificamos a urxencia, fai falta explicalo ou sabemos todos por o que vai. Votos a favor da urxencia? Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Abrimos a primeira quenda. Señora Martínez. Boa noite a todos e a todas. En novembro do 20 o Pleno aprobou o convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área do transporte metropolitano de Santiago de Compostela. Cando en decembro do ano 20 se puxo en marcha este servicio, se comproba que se deixa de prestar o servicio de antigua liña P2, pertencente ao transporte urbano de Santiago, e prestado por dito Concello. Esta liña afecta a varias parroquias do Concello de Ames, entre elas a Fraiz e a Moniña. Para dar solución a esta situación, o Concello de Ames inicia unha rolda de contactos co Concello de Santiago, coa Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. Por parte do Concello, indícase que non se pode incluir dita liña no seu transporte, xa que se atopa fora do seu termo municipal. Deste xeito, tras manter contacto coa Consellería de Infraestructuras, a vista de que non poñía un servicio que pudese recoller a cidadanía destes núcleos, o Concello de Ames estima oportuno o que é crear un servicio de interese municipal, SIMU, integrado dentro do transporte metropolitano, coas mesmas condicións que establecidas en dito transporte. O Pleno do Concello de Ames, en abril do 22, aproba dito convenio de colaboración que ten unha duración de 4 anos. Chegado este ano, traemos de novo a Pleno volver a firmar a prórroga, un novo convenio que se modifica, que contarei na seguinte quenda, porque ten que volver a Pleno, non se pode prorrogar. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Como ben explicou a concelleira, tras a suspensión da liña de autobús P2, no pleno de abril de 2022, acordouse aprobar un convenio de colaboración para a implantación dunha SIMU que se asinou en xuño dese mesmo ano. Debido ao descenso de número de viaxeiros, os diversos incumprimentos por parte da operadora, pouca adecuación dos horarios vixentes, etc., chegase á conclusión da necesidade de negociar ca concesionaria modificacións de expedicións, calendarios, tempadas, frecuencias, horarios, itinerarios e mesmo paradas, sen
sempre que non supuxeran un incremento do custo económico. Tal e como nos explicou a concelleira, isto non foi posible, e aínda que é un servicio deficitario e que tampouco resolve totalmente as necesidades plantexadas pola veciñanza da zona, mentras non se busca unha fórmula máis acaída e non se consiguen outras modificacións que poidan dar un mellor resultado, pois, como se suele decir, algo é mellor que nada, e, polo tanto, a necesidade e a oportunidade da suscripción deste convenio ben motivada, como comentei antes, pola necesidade da continuación desta prestación dun servicio de transporte que xa se viña realizando e que non deixe totalmente desconectados os veciños e veciñas da zona, polo que, ante a necesidade do servicio e que os informes tanto de Secretaría como de Intervención son favorables, anunciamos o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Moi boa noite de novo. Dende o BNG queremos comezar deixando claro unha idea. Ames necesita máis e mellor transporte público. Necesítao por razóns sociais, ambientais, de cohesión territorial e tamén de xustiza para toda a veciñanza que non pode depender exclusivamente do coche privado. O convenio que hoxe se nos presenta non pode analizarse como unha mellora real do transporte público en Ames, senón como a continuidade dun modelo que leva anos acumulando deficiencias sen resolver. E antes de entrar no convenio en sí, parecenos importante deixar clara a posición do BNG, que, como dicía, non é nova nin improvisada. Desde o BNG defendemos que o transporte público debe ser un servizo esencial, unha peza central da mobilidade e da vertebración do territorio, e unha ferramenta real para reducir desigualdades entre quen vive nos núcleos urbanos e quen vive no rural. E defendemos tamén que debe ser un servizo planificado desde o interese público, con control efectivo sobre o seu funcionamento e non subordinado ás lóxicas dunha concesión que non está a responder ás necesidades da veciñanza. Esta posición tradúcese en feitos concretos. No ano 2023, a este mesmo pleno, traíamos unha declaración institucional asinada polas 4 forzas políticas na que pedíamos algo básico e fundamental, que era a revisión do cumprimento das rutas e horarios por parte da concesionaria en todas as liñas do Concello. É unha aposta real, unha aposta decidida real pola calidade do servizo. É dicir, xa entón, denunciábamos que o problema non era só de deseño, senón tamén de cumprimento efectivo. No ano 2024, dende o noso grupo traíamos, sí, señor Pablo Beiroa, unha moción na que falábamos e puxemos en riba da mesa unha diagnose moito máis ampla. Falábamos dun modelo de transporte que xera desigualdade territorial e social e que deixa atrás a mocidade e as persoas maiores e que penaliza claramente o rural. En aquela moción do 2024 reclamábamos cuestións moi concretas que tristemente siguen estar hoxe plenamente vixentes. E xa neste mesmo ano, en marzo do ano 2026, volvemos a insistir dende o BNG na mesma liña. Traíamos unha moción cun diagnóstico máis claro, onde decíamos o transporte público na área metropolitana de Santiago segue sen estar planificado en función da realidade, do noso caso, no Concello de Santiago. Advertimos da saturación nas liñas en horas punta, de persoas que quedan sen poder subir os autobuses, da insuficiencia estrutural de frecuencias entre Bertamiráns e o Milladoiro, de erros e incoherencias na información oficial e da inexistencia ou insuficiencia de servizos en moitas parroquias do rural, incluso en zonas que incrementaron moito a súa poboación. E tamén puxemos en riba da mesa algo fundamental, que é o crecemento de Ames, especialmente no Milladoiro en Bertamiráns, e no rural, que non foi acompañado da mellora equivalente do transporte público, xerando un problema estrutural de mobilidade. Polo tanto, o que hoxe analizamos non é unha falla de diagnose. Todo isto foi repetido, argumentado e documentado en múltiples ocasións. O problema de todo isto é a falta de resposta efectiva da Xunta de Galiza, que é quen ten a plena competencia e quen debe garantir que o sistema funcione. Continúo na segunda quenda. Moi ben, moitas gracias. Por parte do Grupo Popular, señor Oulego. Sí, moi boa tarde.
Ben, dende o Partido Popular de Ames, evidentemente, defendemos e apostamos claramente polo transporte público e tamén queremos recoñecer o esforzo que fai a Xunta de Galicia por manter e integrar este tipo de servicios dentro do transporte metropolitano de Galicia, algo fundamental para un concello como de Ames, que medra cada ano e ten unha enorme mobilidade diaria cara a Santiago. No ano 2022, como xa se dixo, tras desaparecer a anterior liña P2, e aprobarse o primeiro convenio para implantar o SIMO, nós, dentro do Partido Popular de Ames, xa dixemos cal tiña que ser a solución, firmar un convenio con Santiago de Compostela para restablecer esta antigua liña, pero vostedes, dentro do Grupo Socialista, non foron quen de facelo e optaron por utilizar a figura do SIMO que ven recollida no Plan de Transporte Público de Galicia. E 4 anos despois, pois seguen sen querer ou sen ser quen de facelo, e o que están a amosar é unha incapacidade de xestión por parte deste goberno. E non é algo que non se poida facer. De feito, temos o exemplo do Concello de Teo con Santiago respecto da liña 6 e liña 12, que chega ata os Tilos, e no que se explorou incluso a idea de facer buses lanzadeira para conectar os Tilos con varias parroquias de Teo. O convenio que se traemos a pleno ofrece unha solución aos veciños que precisan do servicio, pero os datos indican que cada vez o utilizan menos persoas, o que fai que sexa un servicio deficitario cuxo coste temos que asumir por parte do Concello. E falando de coste, gustaríanos preguntar pola discrepancia que hai entre a proposta da empresa concesionaria, que fala de que o custo do servicio é 101.197 euros máis IVA, co cal, descontando a tarifa para o Concello sería 98.550 euros máis IVA, e o que finalmente se traslada no convenio, que é unha diferencia bastante sustancial, porque no convenio falase dunha cuantía de 77.837 euros, é dicir, unha diferencia bastante importante no custe. Pero, como decimos, nos alegramos de que os veciños teñan unha solución ás súas necesidades de mobilidade. Tamén somos conscientes de que é un servicio que se usa pouco e tamén de algunhas queixas que hubo por parte de usuarios. Dende o Concello se di que se elaborou unha proposta alternativa falando de eliminar frecuencias, reforzar as puntas, conectando co Hospital Clínico e demais propostas, pero non sabemos cal foi a resposta da Xunta de Galicia, pese a que expresamente pedimos na comisión que se nos dera traslado da mesma, e a día de hoxe seguimos sen ter resposta. O que sí que temos son datos de seguimento da Xunta de Galicia respecto destes SIMOS, cales indican que a adxudicataria cumpriu adecuadamente con 99% dos servicios programados nos últimos 14 meses, o período de referencia ao que se refire o informe. En este documento tamén se constata que 4 de cada 5 autobuses foron puntuais e que só tan só o 7% se moveu fora das marxes horarias fixadas no contrato. En resumen, nós apoiamos este convenio porque dá solución ás necesidades dos veciños, pero non podemos deixar de salientar que 4 anos despois o Goberno Socialista de Ames foi incapaz de melloralo e trae basicamente o mesmo convenio que no ano 2022. Nós queremos que o servicio funcione, queremos que sexa útil, queremos que a veciñanza o utilice, pero precisamente por iso non entendemos que o PSOE de Ames traia hoxe un convenio prácticamente igual ao anterior, despois de pasar anos criticando o seu propio funcionamento, porque gobernar non é enviar só cartas de protesta, gobernar é negociar mellores condicións, supervisar que se cumpra o servizo e defender os intereses dos veciños e das veciñas de Ames. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Martínez. Sí. Bueno, eu vou centrarme neste convenio, Escarlata, coincido plenamente contigo no mal que funciona o transporte metropolitano de Galicia na área de Compostela, pero gustaríame centrarme neste tema. Cando no ano 20 se descubriu que non se mantiña a liña P2, se mantiveron conversas con Santiago e coa Consellería, porque debería de ser un convenio a 3, posto que se traspasan os límites. Santiago non aceptou. A diferencia que existe entre a liña P2 e os Tilos é que a liña P2 non interesa porque é deficitaria e os Tilos non é deficitaria, motivo polo que a concesionaria lle interesa os Tilos e non lle interesa a liña P2. Decir que en todo momento estivemos intentando que a Consellería retomara, creo que foi no mandato do 15-19 cando se solicitou que houbera outro servicio que recollía estes lugares, e foi Santiago quen dixo que iba a explotar esa liña e que, por tanto, a Consellería non la denegou. Tivemos conversas coa Consellería, incluso estando en pospandemia, en videoconferencia con
con representantes das asociacións. Agora vou centrarme no que fixemos nos últimos meses, porque seguimos igual. Nos últimos meses, no mes de xuño, aparte de todos os escritos e solicitudes de xuntanzas coa directora xeral de mobilidade, foi en xuño do 25 cando nos lle remitimos unha alternativa que debe de haber un erro, porque creo que o resto dos grupos políticos, tal como se dixo na comisión, se lle trasladou, non sei, volverei a trasladar. Se remitiu, repito, en xuño do 25. Se nos convocou a Coruña o 12 de febreiro do ano 26, onde nos indican que o custe da nosa proposta é de aproximadamente 174.000 euros. E nos indican tamén que o servicio que temos actualmente pasaría a costar 104.000 euros, pero que podíamos poñernos en contacto ca concesionaria para seguir negociando. Nos seguimos intentando negociar, tivemos durante os meses de abril e maio, mantiveronse xuntanzas coa Dirección Xeral de Mobilidade coa operadora do contrato da comarca de Santiago, que é Monbús, intentando acadar unha solución. E seguimos traballando, pero o luns, 18 de maio, ás 4 da tarde, recibes un correo indicándonos que nos achega un convenio pola premura de ter que firmalo, porque senón quedaban sin servicio estes veciños. Contestamos o día seguinte, pola mañá, indicando que queríamos que se incluían dúas cousas: a parada do Campus Sur, xa que entra dentro do seu percorrido, e que dentro do convenio se engada un artigo que permita facer modificacións puntuais entre o Concello e a empresa concesionaria, podendo ser estas modificacións de percorrido ou de frecuencias. Nos responden que todo se recolle en dito convenio, non lo comentan vía telefónica, pero que axilicemos os trámites porque o 31 deste mes caduca o servicio. Por eso é o motivo polo que traemos de urxencia, pero non dubiden que en todo momento estivemos traballando moito, moito, moito. Moi ben, moitas gracias. Abrimos agora unha segunda quenda. Señora Feijóo. Señora Pampín. Nada, pois continuando, afondando no convenio, como decías, Bea, pois nos vemos que, de novo, o sistema que temos é un financiamento que recae nos concellos, mentras que o control real do servizo segue en mans da Xunta e da concesionaria, sen mecanismos de control efectivos dende a administración máis próxima á veciñanza, que é o Concello. Ademais, tamén vemos no convenio que a Comisión de Seguimento, tal e como está deseñada, non garante unha resposta áxil ni unha capacidade real de corrección dos problemas que se producen no día a día, incluindo cuestións que, dende o noso grupo, levamos anos sinalando como prioritarias. Por iso, este novo convenio nos creemos que non supón melloras claras con respecto ao asinado hai 4 anos e non está a ser suficiente e eficiente. E mentres non se aborde por parte de quen ten que abordar unha reforma real do sistema, mentres non se cumpran as demandas que levamos anos formulando neste pleno e mentres non se poña o foco nas necesidades reais da xente, o problema vai a seguir existindo. Este convenio tramítase con dúbidas e, sobre todo, a nos preocúpanos esa previsión de máis de 295.000 euros de achega municipal. Pero, ademais, o propio texto hasta deixa claro que esa cantidade pode incrementarse en función dos custos reais e da evolución da demanda. É dicir, o Concello asume o risco económico, mentras a Xunta limítase a coordinar e, iso sí, a concesionaria ten ben garantida a cobertura do déficit, por se acaso. Preocúpanos especialmente que o Concello quede atado ás condicións económicas que determina a Xunta e a empresa concesionaria. Incluso se recolle neste convenio que se o Concello non realiza as achegas exixidas, a Xunta poderá reter fondos do Fondo de Cooperación Local. Francamente, isto non parece unha relación de cooperación entre administracións, senón unha clara imposición. Ames necesita unha rede moito máis ambiciosa, conectada coas parroquias e coordinada coa área de Santiago. Desde o BNG defendemos outra maneira de facer as cousas, unha planificación pública galega do transporte, maior implicación financeira da Xunta, máis capacidade de decisión para os concellos, transparencia total nas negociacións e, por suposto, participación real da cidadanía no deseño dos servizos.
En todo caso, entendendo que non podemos permitir que a veciñanza de Ortoño, de Bugallido e de Biduído pois quede sen este servizo, o noso voto será a favor. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Sí, ben, insistir en dúas cousas. A primeira é que non se me explicou cal é a diferencia de custos, que é bastante importante, porque a concesionaria fala de 101.197 euros masiva, que descontando o precio tarifa, para nós teríamos que facernos cargo de 98.550, que son casi 30.000 euros máis do que figura no convenio, o cal é unha diferencia importante. Segundo, insistir en que non se nos dou traslado nin das propostas que se fixo por parte do Concello, máis aló dun PDF que veu que máis parece un panfleto con unha carta dirigida a unha administración pública e tampouco temos a contestación. Sí que se nos dixo de palabra cal era o suposto aumento de coste, pero non temos justificación de ningún tipo, é dicir, non se nos dou pese a que a pedimos. Insistir en que este convenio non mellora nada con respecto ao do ano 2022, insistir en esta falta de xestión, porque non foron quenes vostedes de negociar nada mellor, como si se fixo noutros concellos, e insistir tamén que xestionar non é só mandar cartas de protesta, senón negociar, seguir o funcionamento do contrato, para eso está a comisión de seguimento, e finalmente rematar dicindo que evidentemente imos votar a favor deste convenio, porque aínda que de maneira deficitaria, dá servizo á xente que o está solicitando desde Ortoño e outras parroquias. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Martínez. Ben, o que vostede chama panfleto é o que se remitiu por rexistro á Xunta de Galicia. Creo que non me expliquei ben, que houve moitísimas xuntanzas. Este panfleto veu derivado porque no ano 25 se solicitou que se activara, ante os incumplimentos reiterados, se activara a comisión de seguimento. E foi nese momento cando se nos dixo que este goberno podía facer unha proposta. Non podo darlle a resposta do que costaba con un papel, porque a Xunta de Galicia non nos lo deu. Non nos lo deu. Díxonolo de palabra, en Coruña. Como dixen antes, en febreiro do ano 26. Non o temos. Entón non lle podo nin dar a usted, nin a ninguén. Por outro lado, quería deixar claro que nese panfleto o que se solicitaba era que modificar o percorrido e sacrificar frecuencias horarias, porque o que queríamos era coller a Fraiz e a Moniña, que seguían sin ter transporte, que seguían sin darlle nadie resposta, ninguén. Desde logo, a Xunta non. E por eso seguimos traballando, e por eso traemos isto a pleno, para poder seguir traballando e poder facer máis panfletos e podernos reunir máis ca Dirección Xeral de Mobilidade. E sacrificar ao mellor as frecuencias do sábado e domingo e deixar ampliar o percorrido. Porque, como dixo ben o partido, o BNG, o custe todo o asume o Concello. Porque o único que ten de beneficioso é para os usuarios que poden utilizar o que é a tarxeta de xente moza, a xente maior, pero nada máis. O resto o paga todo. Como se dixo na comisión anterior, isto non vai por kilometraxe. É un servicio que pagamos conductor, pagamos vehículo e pagamos kilometraxe. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. A mí, se me permiten, como ademais vamos ben de tempo hoxe, creo que é un tema importante, se me gustaría comentar un par de cuestións nas cales, desde logo, non vou a entrar a criticar nin a Xunta de Galicia, nin vou a criticar tampouco ao Concello de Santiago por eliminar no seu momento esta liña e por ahora na nova licitación do transporte urbano pois decidir non seguir mantendo a liña antigua e facer unha serie de recortes que non chegan a Fraiz e a Moniña ou teñen máis dificultade. Ademais, recentemente falei esta mesma semana co Concelleiro de Mobilidade de Santiago para falar e aclarar unha serie de cuestións que nos trasladaron os veciños recentemente de Fraiz e da Moniña nunha xuntanza. Eu quero aclarar en principio que o transporte urbano non é competencia municipal. Eu creo que eso todas e todos o temos claro. En Ames non é competencia municipal. Pero sí creo que, e coincido con boa parte da intervención da portavoz do BNG,
en que o transporte municipal é moi importante para os concellos que non dispoñemos dele, ou que non é unha competencia como é neste caso. E creo que temos moitas cousas que facer, por iso, unha das cousas que estamos traballando, e como ben saben, e levamos moitos anos traballando, é en poder dotarnos un transporte municipal propio, que ese transporte non podería salir, lóxicamente, outro término municipal, pero creo que é a base para empezar a darlle un servicio aos veciños do rural, polo menos a unha gran parte. E como se dixo, creo que foi a portavoz tamén do BNG, pagamos 300.000 euros, 295.000 euros do transporte metropolitano Irasimu que presta o servicio en Amis, redondeando 300.000 euros. Somos o concello que máis pagamos con moita diferencia ao resto, máis da mitade que pagan os concellos, moito máis da mitade o paga o Concello de Ames. Co cal creo que ás veces tamén estamos no dereito de mandar algún panfleto á Xunta de Galicia, reivindicando unha mellora no transporte metropolitano. Porque todos somos coñecedores de que hai xente que en Bertamiráns queda moitas veces sin subir ao transporte metropolitano porque ven cheo ou se van desplazando facendo un éxodo de parada en parada para poder coller un autobús para ir ao seu traballo ou para ir a estudiar. Ou sabemos perfectamente, porque podemos constatar cos veciños, que a Simu, da cal estamos pagando máis de 70.000 euros, había frecuencias que non facía. Ou había momentos que viñan veciños de noite para coller o autobús, o último autobús que salía daqui ás 10 da noite, e non pasaba porque ou viñera antes xa ou non viña. Por iso, convocamos unha comisión de seguimento. Unha comisión de seguimento. Sí, con un panfleto pode ser. Pois mira, se usted considera que é un panfleto, hasta me parece ben. Pero sabe que logramos? Logramos sentar ao operador, a directora xeral de mobilidade e nós para poder trasladarlle o que había. E aí é onde nos fixeron, onde nos solicitaron unha modificación que a trasladáramos nós. E como dixo, moi ben dixo a concelleira, unha modificación que cando nos deron a valoración neste ano eran máis de 170.000 euros. Sin asegurar que fose esa cantidad definitiva, porque era cando estaban ainda negociando o convenio colectivo con todas aquelas folgas que había e tal. E despois conseguimos, porque esta mesma liña que estábamos pagando a mesma, co mesmo servicio, pasaba a costar 104.000 euros sin IVA. E ao final logramos que quedara no mesmo prezo que estaba antes, con melloras significativas, é certo. Dúas, que para nós son importantes. A primeira, que pare no campus universitario, que levamos reclamando durante todos os 4 anos anteriores, e ademais nos parecía que era algo sinxelo, porque pasaba por diante, co cal non pasaba nada, que parada a ida e a volta. E tendo a posibilidad de negociarnos ahora directamente co operador para poder modificar este convenio, que é o que queremos, modificar este convenio, porque sabemos que non é o mellor. Porque o que intentamos e o que queremos é que pase por Fraicia a Moniña, como fixemos na primeira proposta. A primeira proposta que hai era que pasara por Fraicia a Moniña, e é o que vamos a seguir traballando para que sexa así. Co cal, eu entendo que, lóxicamente, isto é política, aquí vimos a poñernos mal uns aos outros, o BNG a Xunta, a Xunta o PP a nós, o BNG tamén a nós, o Espacio Común tamén a nós. Entonces, eu o que quero explicar é o que hai, vale? O transporte, primeiro, non é unha competencia municipal. Co cal, intentamos que se dote do mellor servicio posible aos veciños. É difícil, sí, depende de nós, tamén, traballar por eso. Por certo, voulle dicir outra cousa que non sei se xa comentei para que o sepan. Fai pouco, nunha reunión, nos chamou a Dirección Xeral, a Directora Xeral, para dicirnos, informarnos que este Concello, o Concello de Ames, iba a ter que pagar 107.000 euros aos operadores que pasaban polo Milladoiro, porque se vían damnificados, porque o Concello de Santiago iba a poñer unha parada no Milladoiro, pero na parte de Santiago. E entonces o Concello de Ames tiña que repercutirlle aos operadores 107.000 euros, que era a estimación que eles facían do número de viaxeiros que perdían. E, lóxicamente, nos negamos. Nós non vamos a abonarlle a ningún operador 107.000 euros a maiores, porque agora os veciños de Milladoiro que queiran podan ir ao límite de Santiago a 200 ou 300 metros que lle queda a parada a coller o autobús. Vamos,
nos parece un pouco, en tal caso foi o que dixemos, en tal caso, se alguén ten que pagar, que o pague o Concello de Santiago, que é tamén o que fai o servicio, que obtén o beneficio. Nós non. Esa é a situación coas que temos que loitar ás veces. Mandando panfletos? Pois seguramente, como lle dicía, seguramente, pero ás veces tamén é a única forma que nos fan caso. Se alguén quer intervir, hasta como vamos ben de tempo hoxe, procedemos a votar, entonces. Votos a favor do punto. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de robos e preguntas. Por parte do Espacio Común, robos, un robo. 5. Do Partido Popular, 1. Señora Feijóo. Bueno, o meu rogo é se poden podar unha árbore que está na Avenida da Maía, á altura do semáforo, en torno ao número 47, onde está máis ou menos Tino Peluqueros, dirección Noia, xa que as ramas invaden a calzada e os autobuses teñen que invadir o carril contrario para non bater con elas. E tamén as árbores de pardiñeiros que, polas queixas veciñais que hai, xa están entrando as ramas polas fiestras. Moitas gracias, señor García. O meu rogo vai para que se amañen os cables, que xa se ten constancia de que en Ortoño queron uns cables, pero seguen sen estar solucionado, porque esta mesma semana, despois de que pasaron os operarios do Concello, dous camións concretamente volveron a enganchar, un deles tuvo que subir o camioneiro encima para quitar os cables, e ademais os cables están colgados e pelados ao lado do poste. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señora Seijas. Sí, o meu rogo é que cando facemos unha instancia xeral na sede electrónica e procedemos a anexar os documentos, agora aparece un novo cadriño azul que pon que a documentación aínda non foi anexada, non? Entón, inda que estés na opción en galego, esa información aparece en castelán. Entón, o meu rogo é que, por favor, se traduza esa parte. Moi ben, moitas gracias, señor Espinosa. O meu rogo vai dirixido á Concellería de Medio Natural que se poñan cartéis informativos de fauna que existe no entorno do Parque Fluvial de Bertamiráns. Por exemplo, as famosas serpes acuáticas que non son perigosas. Eso conseguiría que non houbera todos os anos a polémica que hai das serpentes que circulan por aí, que están no seu hábitat delas, de feito. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. O meu rogo é para o Concelleiro de Patrimonio para que se revise dos que poidamos facelo o estado dos lavadoiros, sobre todo nos que se atopan no entorno próximo, neste caso a Bertamiráns, tamén algún milladoiro, de xeito que non se atopen así nas condicións que se atopan. Grazas. Moi ben, moitas gracias. O meu rogo é para o concelleiro de limpeza viaria, para Gustavo, que por favor, dende a Madalena para abaixo, se se pode tanto a Rúa de Seixo, Rúa Francés ou Rúa Xaquín Lorenzo, facer unha limpeza urxente porque as propias aceras, as rúas están todas cheas de maleza. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, señora Agra. O meu rogo tamén é pola Rúa Madalena e o concelleiro de Obras, onde expropiase desa casa, que hai un murete, agora que os nenos suben ali, se pudiera dispoñer, non sei, algo para protexer esa zona, porque cada día caen abaixo porque se poden a xogar ali. Moi ben, moitas gracias. Preguntas? Partido Popular. Bueno, pois a miña é unha queixa veciñal que máis ben é un rogo, pero como só teño un, pois vou transformar en pregunta. No Milladoiro, na travesía do Porto, pola zona do centro comercial, pois hai moitísimas queixas pola doble fila en ambos carrís que dificultan bastante o tránsito e, ademais, despois no tramo que vai dende Móviles Compostela ao centro de saúde, pois os vehículos están pasando con moita velocidade e temos que recordar pois que nun breve período de tempo xa houbo 2 accidentes, un deles con feridos, e tendo en conta que é unha zona escolar e de servicios moi transitada, a pregunta é se teñen previsto algunha medida ou algunha actuación na zona para atallar esta problemática. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Quen contesta? Contestades. Bueno, igual, solicitaremos á Policía Local toda a información posible, aí hai algúns badéns, hai semáforos, pero, bueno, todo o que sea necesario, mirarás. Moi ben, moitas gracias. Señora González.
A miña pregunta é respecto á actuación realizada na estrada de Covas e Pousada, que se procedeu a mellora do firme para que as cunetas están sin canalizar nin acondicionar, igual que se fai en outras con tubos que é habitual en outras intervencións, e se ten previsto o Goberno completar esta actuación con canalización das cunetas para evitar problemas de escorrentía, deterioro de firme ou riscos de seguridade viaria incluso. Grazas. Pois esta semana mesmo comprometíme con algúns veciños a redactar un proxecto para facer senda nesa zona. Señora Pampín. Gustavo, a miña pregunta é tamén para ti, sinto que vayan tantas. Nada, é simplemente saber se está previsto nesa pista que vai dende Pegariños ata o Enxo, no Concello de Brión, está en un estado lamentable. Saber se se vai actuar aí canto antes. Moitas gracias. Sí, conozco o estado en que está, é verdad, tes toda a razón, está en un estado lamentable. Estábamos esperando, é verdad que fun esperando un pouco a ver que pasaba ca zona esa co polígono, pero, bueno, faceremos unha revisión e miraremos o que pasa. Señor Espinosa. Eu tamén lle vou preguntar a Gustavo. A miña pregunta vai dirixida ao concelleiro responsable de obras. Sobre as obras que se están a efectuar na rúa Agrodabella no Milladoiro, chegaronos pola veciñanza múltiples queixas, paso a enumerar alguna, seguramente faremos pregunta por escrito máis polo miúdo. Valados en estabilidades, cavadoras en protección, os entullos amontonados, un valado amarelo posto que corta o paso, obrigando a xente a baixar a estrada, non hai accesibilidade, nin tampouco señalización, etc. A pregunta concreta, ten constancia o concelleiro de obras de que esta obra conta cun desvío peonil totalmente ilegal que atrapa as persoas con mobilidade reducida e as obriga a invadir a calzada, e que medidas urxentes vai tomar para habilitar un itinerario accesible e protegido? Obrigado. Pois a verdad, sinceramente, cando estuve en ali o paso de peatóns estaba libre, se ahora me dis que está ocupado, irei por ali outra vez, fun co dirección de obra e tomaremos as medidas todas que sexan precisas. Primeiro sempre é a seguridade dos veciños, está claro. Moitas gracias, señora Seijas. Sí, bueno, se me quere contestar outra persoa non me importa. Ben, a miña pregunta é, xa é un tema que falamos sobre o tema da recollida en pedras, estaba solucionado, efectivamente, como dixo o concelleiro, pero esta semana volvemos a topar como imaxes como estas porque non volveu a pasar o camión. Entón, a miña pregunta é se ten constancia e de tela se sabe cal foi a causa. Sí, o incumplimento da empresa, tal cual, Se me deixes complementar, se lle mandou denuncia á propia mancomunidade e aos responsables da mancomunidade. Señor García. Gustavo Libraches, eu preguntolle a Javi. Vai respecto ao tema animal, chegaron algún tipo de preguntas sobre como está funcionando o tema da castración, por exemplo, das colonias e concretamente dos michiños ou das gatas que se están encontrando, porque, ahora xa estamos en época de camadas e moitas persoas chamaban ao Protección Civil, outras lle daban a información de que só eran nas colonias. E algunha xente dicía que con chamar a nova empresa, pois que lle castraban as gatas que atoparan pola aldea. Eu creo recordar que tiene un pleno de xeras, de que se iban tratar primeiro unhas colonias, despois xa se irían facendo máis, pero, simplemente é por informar aos veciños. Gracias. Moitas gracias, señor... No, grazas a ti, Carlos, por non preguntar a Gustavo. No. As colonias felinas, nos agora quero tamén xa anunciar ou avisar que en breve vaise firmar o contrato coa empresa, xa o contrato en firme da licitación, polo tanto se poderá xa facer un tratamento máis con máis celeridade das colonias. Vaise seguir o mesmo procedimento, vanse facer primeiro as colonias que están máis cerca das urbes, as que presentan maior peligro, e vaise ir chegando ás zonas rurais. Neste caso, ahora mesmo, o funcionamento con esta nova empresa, o que se fai, o que ten que facer a veciñanza, primeiro, as colonias teñen aí unha serie de voluntarias que son as que xestionan esas colonias. A través desas voluntarias, elas saben xa que xa tivemos varias xuntanzas con elas,
que o que teñen que facer é falar directamente coa policía, a policía ponse en contacto coa empresa e en caso de que a policía non poida facelo, pois elas teñen, algunhas desas voluntarias teñen o número directo da propia empresa. Como digo, a partir de en breve o que se fará é con maior celeridade o que se está facendo xa, que é o traballo de facer as castracións, de facer o chipeado, etcétera. Moi ben, moitas gracias, señor Beiroa. Bueno, boa noite a todos outra vez. É unha pregunta que non sei se vai moi ben para o alcalde ou para a Concelleira de Mobilidade, e con ocasión do que decía anteriormente o alcalde no punto do SIMU, efectivamente o Concello de Ames non ten competencia en transporte metropolitano, tampouco ten a obrigatoriedade de prestar o transporte urbano de viaxeiros ao ter menos de 50.000 habitantes, pero é certo que é compartido por toda esta corporación a necesidade que temos de dotar, sobre todo no so rural, dun transporte de viaxeiros. E entón, sabendo que esa iniciativa foi recollida nos fondos EDIL e anteriormente foi recollida noutros plans europeos e que non se puido executar por falta de tempo para executar esa medida por parte de outros gobernos, coñecer neste caso que medidas leva facendo o goberno municipal e concretamente en relación sobre o transporte colectivo urbano de viaxeiros que vai incluído na EDIL. Moitas gracias. Nada, decir que estamos neste momento... Temos prevista facer unha videoconferencia ca empresa que está levando este tema, no que nos darán, falaremos a semana que ven sobre o estudio de viabilidade, que sabe vostede que é o primeiro que temos que facer. En ese estudio de viabilidade vai recollido as dúas liñas, unha liña que sería regular, por así decirlo, entre Bertamiras-Milladoiro e viceversa, e, por outro lado, unha liña baixo de demanda, sobre todo para darlle cabida a todo o rural e a chegar as persoas a Bertamiras ou a Milladoiro, onde hai máis frecuencias de transporte metropolitano para que poidan facer transbordo e ir a donde consideren oportuno. Non sei se era iso que... Permita, maiores, se lle mandou a información, a notificación á Xunta de Galicia. Porque non funcionou outra vez, sí. Sí, para indicarlle que estábamos traballando na posta en funcionamento dun transporte municipal. Se lle notificou xa a Xunta de Galicia que, bueno, nesta ocasión nos informaron así, non igual da outra vez, onde nos dixeron que era necesario simplemente que chegásemos a un acordo entre o operador maioritario, creo que todos saben que é Monbus, e o Concello. Lóxicamente, nese momento, unha das cousas polas que non se levou adiante foi porque Monbus estuvo retrasando todo o tempo e non lle interesaba pechar un acordo. Entonces, agora, unha vez tamén, dentro desa reunión que dixen antes que tuvemos coa directora xeral, tamén falamos do transporte urbano municipal, ou transporte municipal de Ames, e nos indicou pola súa parte, porque nos lle trasladamos que ao ser un transporte municipal non era necesario negociar con ningún operador, únicamente tiñamos que ter a autorización da Xunta de Galicia, o que si teremos, unha vez teñamos o transporte funcionando, igual que nos requerían a nós que tiñamos que abonarlle aos operadores que facían ese servicio, pois seguramente habrá que bonificar ou pagarlle unha cantidade, unha prestación a eses operadores que se sinten afectados polas liñas do transporte municipal. Pero, bueno, esa notificación xa está feita á Xunta de Galicia. Bueno, se non hai máis preguntas, que creo que non, despedimos ou rematamos esta sesión plenaria. Moitas gracias e boa fin de semana.